Señor Balseiro, a temeridade é seguir con estas políticas. A temeridade é seguir teimando nunhas políticas que nos levaron a donde está agora o medio rural e os sectores productivos. Por lo tanto, a nós sí que nos parece temeridade non analizar simplemente estas políticas e non propoñer cambios que modifiquen esta situación. Eso sí que nos parece temeridade. Nos fixemos propostas. Vostede non falou nada de futuro. Vostede representa o partido que sustenta o goberno e do que espera a xente que presente alternativas para o futuro destes sectores. Vostede non falou nada. Non falou nada de como van a resolver a problemática da ordenación do territorio. Nada. Non dixo ninguna medida para resolver esta IVA estrutural. Non falou nada de como dotar este país dun mercado para a comercialización dos produtos que xere valor engadido, que xeren os precios xustos para os labregos e para os mariñeiros. Nada. Non falou tampouco de como establecer un sistema de asesoramento e de investigación eficiente. Non falou nada do que está a pasar nos centros de investigación e de como os investigadores con unha longa trayectoria están abandonando, aburridos, da falta de ambición e da falta de intención desta consellería de elaborar políticas de futuro. Vostede veu aquí a decir vaguedades. Ademais, faltou a verdade. Unha vez máis, na comisión xa lle aclarei. Vostede manipula todo o que pode. Falou de que nos propoñemos a eliminación da reforestación de terras. Non propoñemos a eliminación da reforestación de terras. Propoñemos a reducción en 2 millóns nunha partida de 11.572.000 euros. É unha diferencia moi sustancial, señor Balseiro. Non pode manipular o seu antollo as palabras. E nós sí que estamos convencidos de que hai que apostar polas especies caducifolias e frondosas, por moitas razóns, por razóns da prevención de incendios, por razóns da xeneración dunha madeira de alto valor engadido e non dunha madeira de baixo valor, destructiva e esquilmadora dos nosos solos, como vostedes queren facer. Por tanto, mentiu non das asistencias técnicas tamén. Non propoñemos eliminar as asistencias técnicas, propoñemos unha reducción, pero propoñémola porque coñecemos como funciona, coñecemos a eficiencia destas asistencias técnicas, coñecemos para que sirven, para facer moitas veces estudos que acaban nun queixón, para darlle contratos a empresas amigas, eso coñecémolo de primeira man. Por lo tanto, nos creemos que hai que reducir aí para incrementar o que é o sistema público de coñecemento. Esa é a nosa opinión. Por lo tanto, non minta e non manipule. Se o fixo na comisión e aquí volveu a incidir na mesma. Pois falou de que sube a partida de fixación no medio rural. Claro, bueno, aquí se pode decir de todo. Os que conocen o tema saben que se acaba no 2013 un período e que hai acumulación de partidas non executadas anteriormente que agora se acumulan porque hai que se acaba un período. Por lo tanto, eso non é ningún mérito do Partido Popular, máis ben, se vemos os informes de execución destes fondos, máis ben, é un demérito. Non? Fala tamén da incorporación dos mozos. Xa yo dixen na comisión. Nos, na intervención, non falamos de recortes, nada. Non dixemos nada de recortes neste orzamento. Nos focalizamos a nosa intervención na eficiencia da utilización dos fondos. E na incorporación de mozos non hai ningún estudio, ningún balance que vostedes fagan que fale da eficiencia da utilización destes fondos. E digo eu que hai un alto índice de fracaso na incorporación de mozos. Vai, poden presumir o que queiran cada ano de que se utilizan 8 ou 9 millóns de euros, pero polas outras medidas que non están implementadas, pola falta de asesoramento técnico, pola falta de circuitos comerciais e pola falta de terra, hai moitos mozos que se incorporan e que os 2 ou 3 anos teñen que abandonar e aínda encima quedan endebedados, porque estas axudas fomentan nada máis a inversión e o endebedamento dos mozos sin ter unhas condicións para poder ter unhas explotacións viables. Por lo tanto, é enviálos, empuxalos a unha dificultade moi grande moitas veces no vital. Por lo tanto, vostede non falou de futuro, non falou de solucionar os problemas dos sectores primarios, non falaron nada. Por tanto, esta é a realidade. Nós vamos a apoyar as enmendas dos outros grupos, porque sí que temos moito en común, e se houbera alguna posibilidade de aprobar alguna, xa falaríamos
máis ben dos detalles, seguro que nos poñíamos de acordo. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Polo Grupo Parlamentario Socialista ten a palabra o señor García.